1:25 en directo nos estudios de Onda Cero. Está xa connosco don Borja Verea, portavoz municipal do Partido Popular. Señor Verea, moi bons días. Un placer estar aquí nos estudios de Onda Cero. Bueno, que o vimos esta pasada fin de semana no campeonato de Tute Narins, verdade? Sí, ali... Bueno, a ver que pasou, quen gañou? Bueno, non, como din os, non sei se os vos, os malos xogadores de Tute non entraron cartas. Entonces, bueno, fixemos o que poidemos. Pero creo que é importante estar cerca da xente, non? A política non é nin o Twitter, nin as roldas de prensa, nin estar sempre na burbulla das moquetas do despacho. E ali, Ramón, 60 persoas, 30 parellas xogando. Sí. Bueno, pues, tamén é un momento en que está un máis relaxado, podese falar de cuestións da cidade, bueno, pois tomar tamén o pulso dos barrios, o pulso das parroquias nun contexto máis relaxado, pero no que tamén se fai política. Que se comenta nas parroquias, por exemplo, en Narins? Que o que está detectando vostede na súa visita aos barrios e ás parroquias de Santiago? Bueno, o que un clamor, independentemente da parroquia, do barrio, da zona, é o estado lamentable da cidade, non? Das beirarrúas, das estradas, nunca tantos baches, tantas fochancas tan grandes ao mesmo tempo, sen solución, sen ter claro que cando se van a arranxar, cando non se van a arranxar. Eso dá igual o punto da cidade ou o veciño co que fales, que esa sensación de abandono, de falta de decoro, case de hixiene na que están deixando este goberno a cidade, pois eso ten un cabreo tremendo, non? Bueno, que por certo se están comenzando a arranxar os viais de Santiago esta semana, por San Lázaro, tamén polo Camiño Francés, xa a medida que vai avanzando a semana, Fontiñas, que está a situación mesmo no ensanche, a situación francamente comprometida para moitos neumáticos de composteláns. Bueno, é que só faltaba. Ademais, anúnciano, non? Como imos empezar a arranxar, que iban a esperar, aquí iban a esperar. Se pasamos estes meses tan complicados coa situación de baches e de fochancas como nunca se viviu nesta cidade, foi por unha mala planificación, foi por unha mala xestión, foi porque os que nos están gobernando, BNG, Goretti San Martín, Compostela Merta, non fixeron o seu traballo cando tiñan que facer, que era antes de que entraran as borrascas e as chuvias, non? Temos outros concellos que non tiñan unha situación tan lamentable como temos nós. Por tanto, só faltaba que non se puxeran a arranxar agora todos estes desperfectos. Agora ben, moito me temo que pouco van a durar estes arranxos, porque isto non é algo que se poida corrixir en unha semana ou en 7 días. Isto é unha falta de mantemento prolongada no tempo e que vai costar pois moitos meses poñelo día. Mesmo tamén falamos estes días co alcalde de Oroso con Álex Doval, nos decía que incluso a Nacional está francamente comprometida o seu paso por Sigüeiro, por Oroso, mesmo en Ordes. Isto lle compete ao Ministerio. Tamén está nunha situación francamente mala a Xeneral, a Nacional. Claro, isto é un problema, ademais un problema de seguridade, non? Creo que todos coñecemos, eu agora mesmo lanzo a pregunta aos ointes de Onda Cero, todos coñecemos persoas, senón nos propiamente, que reventaron as rodas, cos baches ou coas fochancas, non? Un tema de seguridade é un tema económico, non? Porque vaise facer cargo o Concello, vaise facer cargo Goretti San Martín de todos os custes de cambio de neumáticos e de problemas mecánicos que xerou a súa falta de xestión, a súa falta de traballo. Bueno, como digo, un goberno que está levando a cidade a situacións tercermundistas. Señor Verea, creo que esta mañán vostede se refería en comparecencia ante os medios de comunicación no Pazo de Raxoi respecto a esa petición da AMPA do Colexio Apóstol Santiago de cambio de nome. Nos acabamos de falar con Vanessa. Vanessa é exalumna do Apóstolo Santiago e acaba de anunciar en Onda Cero que ven de solicitar firmas a través da plataforma change.org para evitar o cambio de nome do Colexio
Apóstolo Santiago. Gostaria que escoitara a Vanessa. Me sentí un poco, o sea, indignada, ¿no? Yo fui alumna, venían alumnos de etnia gitana y nunca hubo problema. Y no ahora el intento de querer dignificar ahora el AMPA, ¿no? Y cuando sabemos de manos a lo mejor de quienes pueden venir, ¿no? Pues parte de quienes nos pueden estar gobernando, de gente afines a ellos, ¿no? Nuestro colegio fue una comunidad, un orgullo y un legado de aprendizaje para nosotros, y no darle este trasfondo político. Comunidad, orgullo, un legado, y observa Vanessa, asegura que también son más exalumnos del Apóstolo Santiago que ven ahí una connotación, un trasfondo político, esta solicitud de cambio de nombre del Apóstolo Santiago. E un es máis, ainda máis, señor Berea. Bueno, pues hai quen xa se pregunta, bueno, pues correr en risco nomes como o Quiroga Palacios, o Pío XII, o Raíña Fabiola, mesmo o nome da cidade. Pois coincidimos completamente con Vanessa, que por certo se nos pasa o enlace das firmas, imos darlle difusión, imos axudar a que moitos santiagueses reaccionen. Creo que xa é un momento de reaccionar, non? Porque estamos nun perigoso proceso de eliminación de todo o que significa Santiago de Compostela, non? Encabezado polo BNG e por Goretti San Martín. Detestan a catedral, non lles gusta o apóstolo, non lles gusta unha ruta milenaria que construíu Europa, detestan todo o que nos fai únicos e universales. O cambio de nome, suprimir Santiago Apóstolo, non é a cuestión menor. Aquí hai moito simbolismo, aquí hai moito sentimento, aquí hai tamén política. Aquí claro que hai tamén política. Estamos falando do grupo escolar máis antigo da cidade. O grupo escolar máis antigo da cidade. De 1954, se non teño mal a información. Isto non son modas. Cambiar o nome dunha escola afecta a todos os santiagueses. Isto é patrimonio común. Non pode ser que pois unha asociación nun momento puntual decida cambiar o nome e aquí non pase nada. É indigno chamarse Santiago Apóstol. É indigno para un barrio que a súa escola, insisto, o primeiro grupo escolar da nosa cidade teña o nome de Apóstolo Santiago. Que opinan os exalumnos? Empezamos a escoitar algúns, como Vanessa. Que opinan o resto de santiagueses? Que opinan o resto de santiagueses deste proceso de eliminación encabezado por unha alcaldesa anti-Santiago, que detesta todo o que é noso? É un ataque constante do BNG e de Goretti San Martín ao compostelanismo. Eu espero, estou convencido, de que entre todos, xuntos, imos a frear dunha vez estes ataques constantes ao noso ADN. Porque, insisto, agora se fala de o Colexio Apóstolo Santiago, claro, hai posibilidade de que muden outros nomes da cidade, incluso decía, bueno, pues igual hai quen pensa que se vai a eliminar o nome da nosa cidade Santiago de Compostela por simplemente Compostela. Pero non é isto que acabas de decir, Ramón, e que pode parecer ciencia ficción, é realidade. Acabamos de ver como o BNG puxo nas entradas de toda a cidade Compostela de Rosalía, con todos os respetos, por suposto, a nosa escritora máis universal. Desaparece o nome de Santiago. Continúan os cartéis postos, entendo. Compostela de Rosalía. Non Santiago de Compostela, Compostela de Rosalía. Bueno, é que a deriva é perigosísima. En algún momento, os santiagueses teremos que reaccionar ante estes ataques, insisto, constantes ao que somos, ao que fomos e ao que queremos seguir sendo, non? Por tanto, non é unha cuestión menor, non é un simple cambio de nome, aquí hai simboloxía, aquí hai sentimento e aquí hai política. Bueno, por certo, para que haxa un cambio de nome, entendo que, bueno, a propia Consellería de Educación ten algo que dicir, o Pleno Municipal de Santiago de Compostela tamén terá algo que dicir. Entendo que o Partido Popular estaría en contra, claro, evidentemente. Claro, nos respetamos todas as iniciativas cidadáns, como non pode ser do outro xeito. Outra cosa é que a compartamos, non? E nos temos un posicionamento que estamos facendo público, que o Consello Escolar decida cambiar o nome
o nome como digo, do Colexio Santiago Apóstolo, pode ser legal, está na normativa, pero nós non o compartimos, e, polo tanto, cando chegue a sesión plenaria, imos a deixar claramente o noso posicionamento. E eu espero que o resto de forzas políticas, pois tamén nese pleno, defendan o noso, defendan o compostelanismo, defendan o santiaguesismo, porque xa está ben de que nos ataquen, xa está ben de recibir bofetada tras bofetada e non facer absolutamente nada. Bueno, pues veremos como se desenrolan os acontecementos. Hoxe a noticia é que hai un grupo ou unha persoa que é ex-alumna do Apóstolo Santiago que vende propoñer unha recollida de sinaturas de firmas a través de change.org para evitar que se cambie o nome a Colexio da Almáciga. Cambiamos de asunto, señor Berea. O Concello de Santiago, noticia tamén desta fin de semana, o Concello de Santiago, publica La Voz de Galicia, publicaba, programa para 2026, a inversión máis baixa en 15 anos, quedaría en 6,3 millóns de euros, a terceira parte de que o bipartito proxectou no 2024. Todo iso tamén enfiando cos orzamentos para Compostela. Como é vostede o programa de inversións e os presupostos para a nosa cidade? Pois o goberno de BNG e desta alcaldesa que nos mete nun novo récord, non? Aquí da igual que haxa ou non haxa orzamentos. E vou non explicar en 30 segundos. Nos 2 últimos anos houve orzamentos. E lembrarán os ointes que sigan a política local que encheron portadas e portadas de periódicos que os orzamentos máis altos da historia de Santiago. Non un ano, 2 anos. Entón, a pregunta que lanzo é, serviron para algo? Temos a cidade máis sucia que nunca, os centros socioculturais pechados, a alcaldesa máis morosa de Galicia, con Jácome en Ourense, que máis tardan en pagar as facturas. Falamos antes dos baches, nunca tantos baches en tantos sitios e tan grandes houbo na nosa cidade. Que vou a dicir dos autobuses? En definitiva, dá igual, con este goberno é indiferente ter ou non ter orzamentos, porque a cidade non é que non mellore, non é que se estanque, é que vai hacia atrás. E, polo tanto, xa coñecer que, ademais, imos ter a partida de investimentos máis baixa dos últimos 15 anos, pois aquí chega o momento de que nos expliquen onde están os cartos. Porque se teñen os orzamentos máis altos da historia e a partida de investimentos para mellorar a cidade é a máis baixa dos últimos 15 anos, onde están os cartos? Bueno, onde está Wall-E? Yo creo que aquí todo el mundo sabe perfectamente dónde buscar e dónde poner el objetivo. Nesa gran partida de asesores e altos cargos que inflan ano sí e ano tamén para contratar amigos con sueldos completamente estratosféricos. Señor Berea, estamos apretados de tempo, pero outras das imaxes da xornada nos leva a Alameda, igrexa de Santa Susana. De novo, chea de pintadas. Bueno, a verdade é que vimos como se limpaba unha delas, a que dá directamente a Carballeira de Santa Susana, pero continúan as pintadas unha vez máis na igrexa de Santa Susana. Vimos de falar con Carlos Enrique Fernández Coto, presidente da Patrigal. Él nos dicía, home, isto se corrixe evidentemente con educación, ainda que, bueno, estamos vendo que, pues desgraciadamente, non abunda educación. Dicía, a xente xoven, pois se entende, como yo estamos predispoñendo demais, pero bueno, se entende que o autor, ou autora, ou autores destas pintadas son xente xoven, ainda que o mellor non é xente xoven, pero bueno. Insistir a xente xoven a importancia que ten o patrimonio, pero como se pode evitar, decía Carlos Enrique Fernández Coto, mellora da iluminación, mellora da vixiancia, maior presencia policial. Non neste caso falaba Carlos Enrique Fernández Coto, pero sí, noutros casos falaba de máis cámaras de videovixiancia, non? Pero centrándonos na igrexa de Santa Susana, señor Berea, como é vostede esta nova imaxe lamentable do patrimonio de Santiago? Bueno, pois das 3 prioridades que acaba de mencionar Ramón e que veñen da asociación, eu destacaría unha, e a prioridade primeira, cámaras. Máis cámaras. A cidade necesita máis cámaras controlando e vixiando que o que está pasando nas nosas rúas e que o que está pasando nos nosos edificios
que necesitan unha maior protección patrimonial. E seguimos sen saber por que non as quere. Por que non as quere o BNG? Que problema ten en que haxa cámaras vixiando cando a esas imaxes só pode acceder, insisto, porque isto é moi importante, un xuiz? Isto non vai a significar un gran hermano onde os funcionarios están cotilleando o que fan os veciños. Non. Eso está vixiando e no momento que hai un delito ou unha infracción, o xuiz pide acceso a esas grabacións e cóllese o delincuente. Por tanto, educación sí, por suposto, pero hai un momento en que a educación chega ata determinado punto. E non podemos estar cada trimestre con pintadas nos nosos elementos patrimoniais. Por tanto, nós témolo claro. Máis cámaras vixiando a nosa cidade. Está un cato a patrimonio compostelán. Tamén, xa case para rematar, en Sánchez de Santiago, Praza de Vigo, por certo, que esta mañá estivo vostede no acto pues en lembranza a Rosalía de Castro na Praza de Vigo. Nos decía Xosé Manuel Durán, presidente da Asociación de Veciños do Ensanche, bueno, ademais de trasladarnos de novo a esa inquedanza por a proliferación de narcopisos, esa necesidade dos veciños do Ensanche de melloras na seguridade, por unha parte, e por outra, decía, oye, van pasando os gobernos municipais e non se dignifica como debera a Praza de Vigo, o lugar onde estaba a casa natal de Rosalía de Castro. E o monumento a Rosalía, bueno, vive vostede en vivo e en directo, claro, o ve habitualmente porque pasa por ali, pero xe tamén, pois canto menos dice, pois é mellorable. Se vai dignificar en algún momento a Praza de Vigo? Bueno, eu sempre digo, Ramón, cando falan de, non, que pasaron todos por aquí e... Non, eu non pasei todavía. Eu estou pedindo unha oportunidade para poder gobernar. Os que xa gobernaron foron Goretti, foi o Partido Socialista, foi Compostela Aberta. Eu ainda non tiven esa oportunidade. Eu son do Ensanche. Eu nacín no Ensanche. Bueno, nací na Esperanza, pero vivín toda a vida no Ensanche. É claro que necesita unha transformación, unha dignificación. Porque eso de que no Ensanche sempre foron privilexiados acabouse hai moitos anos. Porque nin teñen as rúas acondicionadas, nin teñen servicios como hai noutras zonas. É claro que necesita un esforzo especial e un lavado de cara completo. É unha cuestión como a de Rosalía de Castro, que naceu ali. E non o sabe moita xente, naceu ali na plaza de Vigo, pois toda esa contorna ten que ser mellorada. Agora ben, que o actual goberno dedique cartos públicos a facer campaña electoral con proxectos que non vai a facer, eso xa é tomadura de pelo para os cidadáns. O que dicía ao principio, Ramón, cando din todos pasaron e non fixeron nada, cuidado. Isto é realidade, non é opinión. Eu pido oportunidade aos veciños para poder gobernar, pero eu ainda non tuve esa oportunidade. Don Borja Verea, portavoz municipal do Partido Popular, como sempre, moitísimas gracias por estar connosco aquí en Onda Cero, analizando a actualidade de Compostela. Un saúdo a todos os ointes. 1:43. Vuelven los días del dragón de Omoda y Jaeku.